A implantación do pago polo uso das estradas no aire, unha medida que o goberno enviou a Bruxelas pero que aínda non verá a luz. Por diversos factores como a situación económica, o goberno avisou este ano de que finalmente non implantaría o pago polo uso das autovías durante 2024, aínda que inicialmente estaba incluído no Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia enviado a Bruselas, unha medida que de ser efectiva non calaría na poboción. Para mí non sería moi normal. A mí, a mí mal, xa, quero, porque o sea, hai que pagar, porque queren sacar cartos de todo. Parece mal porque as autovías já las pagamos. e ora las vendieron, e ora queren que le paguen a los que las vendieron. Entón, eso xa está quitado de los impuestos, no? Ya están pagas e, además, tendrán que tener un mantenimiento con os impuestos. A polémica volve a ocupar un espazo nas portadas dos medios debido ás declaracións do vicesecretario de Economía do Partido Popular, Juan Bravo, quen asegurou este mércores que no 2024 haverá que pagar polo uso das estradas porque está comprometido no Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia que o goberno enviou a Bruselas.